Estiven dándolle voltas. Se queredes ir ás Vegas en min entendo perfectamente. Pero que dis, home? A ver, Phil e tú son os teus colegas. É a túa despedida de solteiro. Caeslles ben. O que pasa é que as despedidas de solteiros son o que son. Sí, claro, son o que son. Oxalá os teus amigos fosen tan maduros. Son maduros, o que pasa é que hai que coñecelos por dentro. Doutor Marica, sacuda a recepción. É enorme. Por unha noite que non vai esquecer ningún de nós. Esa é. Que hostias pasou pola noite? Falta un dente. Oh, de quen é este neno? Se cadra leva un colar con nome. Ninguén viu a Dag, non está? Nunca tiven unha resaca como esta. Que levas no pulso? Estiveches no hospital esta noite. O seu coche, axentes. Estaban vostedes e había outro mozo. Estaba ben. Drogado ata as cellas, como a todos. Ningún nos lembramos do que pasou. Perdoa, importaríache contarnos algo do que aconteceu onte? Parabéns, tú casaches. Leva posto o anel do holocausto da miña avoa. Regalaban anéis no holocausto. ¡Policías de asalto! Estes cabaleiros ofrécense a ensinarvos como se utiliza unha pistola eléctrica para reducir un sospeitoso. Un segundo. En toda a cara! En toda a cara! Seguro que estás preparado para ocuparte deste bebé. ¡Ten cuidado! Casamos dentro de 5 horas. Pois, creo que non vai poder ser.